En Taboada, a nova estación de tratamento de auga potable continúa a funcionar en probas. Segundo o goberno local, as condicións da auga melloraron xa nos fogares, pese a que non en todos confían na absoluta calidade da auga aínda. Dende o Concello sinalan que aínda compre subsanar certas deficiencias para poder recibir oficialmente esta agardada obra. O sistema de TAP está funcionando, eles están facendo probas, están vindo os técnicos cada pouco, nos ainda non nos lo entregaron, quero dicir, a auga está salindo xa a través del TAP, notamos que a calidad da auga mellora, os análisis que nos están salindo de momento están salindo ben, algunhas correccións que teñen que ir facendo, pero bueno, é auga, quero dicir, apta para o consumo e todo eso. Entonces en eso estamos, non? Nos, de momento están os técnicos que fixaron a obra cos técnicos de Augas de Galicia, que son os que están facendo a supervisión do funcionamento. De momento a nós non nos entregaron nada, nós temos anotada algunhas deficiencias que non sei o momento, cando chega un momento, se é que non se susanan, pois teremos que acometelas para nos facernos cargo de dita obra, non? Ya como está a situación ao día de hoxe. Que son importantes esos... Bueno, o que pasa que son importantes, que nos parece a nós que poden ser importantes a larga, non? A mellor non neste momento non, pero a larga que sí. Entonces, pois por eso o que queremos é que tanto hai voluntad por parte da administración da Xunta, neste caso de Augas de Galicia, como por parte da empresa incluso de quedar ben ca obra. Entonces, pois estamos tratando neses temas nos que son os que se van a mellorar, que sea a obra o mellor para todos e sobre todo que sea para que os veciños podan disfrutar dunha calidade de agua boa, non?